Opa, xenteña da boa. Como andamos? Ben? Hoxe imos facer unha ensalada. E para iso prendemos o forno. Non, home, non, xa dice unha ensalada ao forno, pero de que vai este Xoan que está trallado, que lle pasa? Ben, limpieza, no. 150, vamos a meterlle 170, 180, porque imos facer unhas torradas, vale? O forno. Vai con un pouquiño de queixo, bueno, agora vos explico. Ben, 175 cheja, aí está, Vale, torradiñas de pan. Destos picatostes que cando temos a ensalada, as ensaladas, eu creo que cada vez a xente estáse volcando máis nelas para sustituílas e para facer un plato completo como cea ou como xantar. Cambiaron os tempos, xa non fai falta o anaco de touciño todos os días, esa potencia calorífica todos os días. Entón sí que é certo que estamos tirando moito, e menos mal. Xa ven os médicos, 5 pezas ao día de froita, o tema é que sexa un vexetal en cru. Eso é interesante, meter o organismo e xa sabedes, temos que cuidarnos. A nosa barriguinha, a nosa tripiña merécelo, e o noso corazón e todo eso. Hai que baixar un pouco o de ir ao médico, hai que retrasar un pouco, hai que deixar aparto o sintrón e todas esas cousas que vai nos vir ben. E para iso, pois mirade, cunha escarola. A escarola é unha das cousas tamén, unhas vexetais máis ricos. Para min, xunto ca rúcula, bueno, despois tanto o tipo de leitugas. É que a verdade, se me poño a decir, a min gustame todo. Todo. E para facelo un pouquiño máis completa, para meterlle a proteína, para meterlle os hidratos de carbono, como pode ser o pan, como pode ser, por exemplo, a ver, non nos liamos. Imos facer unhas torradiñas de pan. Isto imos cortar así, en liscos, e despois pola mitade, xa mirei a ver como facemos, e imos misturalo nun cunco, imos a coller aceite de oliva virxen extra, un chisquiño de vinagre, un dente de allo que imos a machucar, isto é ourego, isto é pemento picante, pero vosotros, se queredes, pemento doce. Eu optei por botarlle un pouquiño de picante. É un parmesano relado, un queixo que teñades por casa, curadiño, que rele ben, que non se apelmace, e se non optades, se non queredes, e colledes un que, inda que sexa semicurado e tal, non consigue relar, non vos preocupedes, despois no forno podedes botar en liscos e vai a quedar moi ben. Ben, isto por un lado. Despois, cascarola, que lle botamos? Os ovos de paspallás, que imos a cocelos aí con un caciño, 5 minutiños, e fora, pelamos e listo. Unhos tomates, cereixa neste caso, eu tiña aquí, teño estes lombos, uns lombos de atún, que en aceite de oliva, que este é un manxar. Se tedes o atún en fresco, colledes e ides ao mercado, oye, que teño o atún en fresco, o sea, que teño media vida solucionada xa, porque un filete deses colles na prancha, marcas por un lado, marcas por outro, límpalo ben e xa tes o atún. A min gustame máis. Ahora, que ahora temos uns produtos impresionantes, que xan en bote, que valen perfectamente, e non solamente valen, sino que ahora mesmo estou coa recendo deste atún, que é fantástico. Ben, e para facer o aliño, isto que é unha cullerada do aceite deste atún, que é aceite de oliva. Isto é vinagre de mazá, e isto é zume de limón. E aquí teño unha ceboliña vermella, que imos a empratar xunto cos tomates e máis a escarola. E vamos ir cheiños e ca suficientes calorías, sen problema, de verdad. Fáltanos a escarola. Para iso temos ao itinerante, ao gran Rafa Durán. Por onde andará hoxe? Polo monte, polo mar, para bullar unha escarola, e na que hai escarola ao beira do mar tamén, cuidado. Bueno, chamamos por él, vale? O gran Rafa Durán. Veña, Rafa, por onde andas? Hola, Xoanqui, amigo, aquí o reporteiro recadeiro sempre disposto para servir ao cociñeiro. E se queres escarola, eu levoche a mellor. O que pasa que hoxe aquí en Seitura, que como se chama esta explotación ecolóxica, que estou con Mónica, a súa responsable, o que teño son leitugas, non sei se valerá. No, leitugas non che son, estos son che escarolas, son che diferentes. Ah, isto son escarolas? Sí. Pero iso parece unha leituga.
No, ten unha folliña e máis, esta non é nin siquera da familia. Ah, non? Non, é che de outra familia. Este- Saben diferente, ademais, dunha leituga. Logo estas dúas son escarolas, Sí, esta é máis rizada, non? Riza, Sí. esta lisa. sí, Isto como se come entón? Esto- Igual que a leituga? sí. Podela comer en ensalada, podela comer, incluso se pode cociñar, saltear. Pero non é leituga. Vale, leituga. que quede claro, é unha variable o mellor, pero non é leituga. We try to take it slow, but we're still losing control. And we try to make it work, but it still ends up the worst. And I'm crazy. We're trying to be your lady. Vale, aquí ti cultivas, que é o que caracteriza o que ti produces nesta explotación? Sobre todo que somos unha explotación ecolóxica. Entonces non empregamos pesticidas nin métodos moi agresivos ca terra. Como é o proceso de cultivo da escarola? Bueno, como calquer vegetal, tes que sementalo nun semillero e trasplantalo, etc. etc. É un vegetal que tarda bastante en chegar a este tamaño, pero o seu cultivo é bastante sinxelo. O sea, non dá grandes traballos de non ser que teña moita humedade, moitos caracois, ou un exceso de calor, como se produce no verán, que fai que salga a flor moi rapidamente. Entonces non é productiva en verán. Mónica, eu sempre que veño a buscar o produto, pregúntolle ao produtor como come o que produce. Como che gusta a ti comer a escarola? A mí particularmente gústame blanqueala, un pouco máis do que xa está. Estas son autoblanqueantes, pero me gusta máis. Pero que quere dicir iso? Mira, blanquear consiste en que esta parte central, que a ves así un pouco máis amareliña, Sí. que todo o resto das follas se poñan dese cor. Entonces, para eso se suele atar e privámola de luz. Ah, Entonces se pon máis blanco e máis tenra máis tenra, iso quere dicir que tamén está tenra. e máis doce. Ah, que curioso. Que as escarolas suelen ser un pouquiño amargas e con isto se endulzan un pouco. Entón está máis sabrosa, gusta máis. Canto aprendemos neste programa e cos especialistas, por iso vimos o kilómetro cero, para levarche, Xoanqui, o mellor produto. Vale che entón esta escarola? Claro que vale, por suposto. Queres as dúas? Veña, traía as Pois dúas. A outra queda para mañán. Dá boa conta dela, vale, amigo? Graciñas, Mónica. A vos por virme. E a ver que fai o noso chef na cociña. A ver, Imos estar estaremos atentos. Agur. Chao. Bueno, pois aquí a temos a escaroliña. Xa teño lavada, xa teño aí lista para coller e empezar a empratar con ela. Bueno, comezamos polo forno. É o que máis tempo leva, verdad? Así deixamos xa enfornado e fora. Unha bandexa de forno. Eu teño esta aquí, que é estupenda. Esta. Moi ben. Bueno, aquí o que imos a facer é a parte crocante, a parte salgada, a parte graciosa, non? O bonito das ensaladas, cando fagades, é meter diferentes tipos de texturas. Desde a crocante, por exemplo, unha ensalada máis normal, a máis convencional, a de leituga, tomate e cebola, pois aí temos eses tres tipos de cousas, non? Digamos que a parte crocante é a que lle metemos e a parte un pouquiño máis ácida. Aquí o importante nunha ensalada para que sexa completa é a parte dos vexetais meterlles a parte proteica, que pode ser, neste caso, o atún, e unha parte de hidratos de carbono, que tamén pode ser pois paralelo, que a parte proteica vades ben. Atún, pero cantas veces fixemos aquí as febras de polo, de cocer unha peituga de polo, desfrebar, quitar as febras. Eso é ideal para facer unha ensalada. Relar unha... de feito vamos a facer. Imos a relar unha cenoria. Tirando polo polo ou polas as carnes brancas, como pode ser un pavo, unha peituga de pavo. Se tes un bistec tamén e solamente o queres comer con unha ensalada, podes combinalo perfectamente. O que hai que facer é marcaro moi ben a prancha, desgrasalo un pouquiño e despois en anacos. Cortas en anacos e o tes especiado incluso, porque, por exemplo, o bistec de polo, non? Colles un bistec de polo, agora, que sabe? Vale, pero o que podemos é no mesmo prato, coller o bistec de polo, botarlle un pouquiño de aceite de oliva,
as especias que a nosotros máis nos gustan, un pouquiño de pemento vermello. Facemos así e marcamos a prancha. E temos unha tralla de sabor no padal, xunto ca escarola ou a ensalada en frío, que é unha maravilla. E vamos a quedar ben satisfeitos, e ademais o padal vai agradecer darlle ese toque. Bueno, veña, non nos enrollamos. Iso, ven para aquí, teño aquí, isto para alerar o queixo, pero isto para máis tarde. Ben. E donde teño o coitelo do pan. Bueno, pois hoxe non o teño aquí, pois xa o buscarei. Este váleme. Vamos a lo. Así. Vale. Máis gordas, eu non faría máis gordas. O sí que se queredes coller e meter unhos dadiños de pan, pues, xa está, en dadiños. Eu vou non facer así. Xa veredes que rico vai a quedar. Ben. Imos a cubrilo, non fai falta máis. Esta cheja, vale? Aí vai. Poñemos aquí, asentamos no fondo. Ben, ben e ben. Vamos limpar a tábua. Vale. Agora, nunha cunca. Ou nun cunco. Aquí. Botamos un chisco de aceite de oliva. Bueno, un chisco de aceite de oliva virxe extra, 3-4 culleradas. Chega. Vou dar un chisquiño, pero un chisquiño de vinagre. Mirade, nada, Mirade o que estou botando. Nada, 2 gotiñas. A min dame gracia. A min co vinagre, xa sabe, hasta nas lentellas, que fan moitos, Collemos o dente de allo, pelámolo, e aquí, se non tedes o aparatiño que teño aquí, o picades, despaciño, e ides picando. Veña, vou picar tamén, vale? E que teño aquí, xa vos enseñei algunha vez o prensallos, que isto é unha maravilla, porque metes aquí o allo, vas por aquí, paca, e te sale perfecto. Vou ser solidario. Vai. Veña, ben picadiño. Para facelo ben picadiño nunca chegamos hasta aquí ao cu. Esta parte deixamos unida. Entón, o que imos a facer con iso vai nos quedar ben asentado e non se nos vai a ir. Vedes? Así queda, bueno, non vou decir que quede pasta, non? Pero prácticamente. Damos ya a volta e sacamos trociños tan pequeniños como este. É a mellor forma de picar. Xa vedes que non hai que ter nin xeito, Hai que ter un pouquiño de paciencia e nada máis. E nada máis. E agora, a parte do cu, esta parte do cu que decíamos que estaba unida, é cando lle pejamos o corte. Vedes? E mirade, parece mentira, dun dente de allo sacamos un saborazo para todo o prato. Nesta parte exactamente igual, non chejamos hasta atrás de todo, e collemos a punta, e aí o temos. Un pouquiño de xeito, pensar un pouquiño as cousas e xa está. En vez de ter paciencia, ao final o orden e a limpeza é o que reina nas cousas ben feitas, a veces. Ben, seguimos, vou lavar. Vou ir a esta pía que isto, despois todo o que toque, aparte que peja. Vale. Veña, seguimos. Limpamos a tábua. Vale, fora. Botamos un chisquiño. Eu collín o ourego porque é algo moi común, non? Que lle gusta a todo o mundo, e ademais é así, unha chisquiña. É fácil. Se usamos, por exemplo, para aquí, alfábega, un pouquiño de perixel, ideal tamén. Que máis? Pois calquera erva, prácticamente calquera erva. E un chisquiño de pemento picante. Aí vai. Ben.
E agora o que imos a botar aquí dentro, sal e pimenta, que non se nos esqueza. Un chisquiño de sal. Aquí cuidado ca sal, Por que vos lo digo? Probade o queixo. Se o queixo que tendes é moi salgado, tendes que contar con esa sal para non pasarnos. E oye, o queixo xa está salgado, vale, pois entón paramos. Pimenta. Estas torradas, neste caso, van para esta ensalada. Pero, bueno, valen para cantidad de aperitivos, sen fallo. Bueno, pois xa o temos. Agora, o queixo. Cortamos así un anaquiño. Fora. Eso, Vale. E cun relador, eses reladores tamén son maravillosos. Se non tedes colledes o que teñades, e se non é coitelo. Pouquiño a pouco, vale? Vale. Un pouquiño máis. E agora imos a repartir isto por estas torradas. Fadevos a idea. Como pode quedar isto, Vamos a ver, pouquiño a pouco, a ver se pide máis, vale? O bon destes reladores, sabedes que o queixo queda moi aireado, queda moi, é como, parece que aquí hai moitísimo, que va, desfase todo, é todo aire. Pero que é o bo do aire? O bo do aire deste aireado é que sabe moitísimo máis. Eu creo que xa comentei algunha vez, se non o repito outra vez, vosotros estes queixos fortes, probalos, porque moitas veces sírvense así en anacos, como este, así encadrados. Ora, probade un día a facer un lisco moi finiño que podedes sacar co típico pelador das patacas, que como este. Bueno, pois facedes, quitades un lisco e probade, xa veres como impregna moitísimo máis o padal o queixo que o taco en sí, pero moitísimo máis. Vale, veña, un pouquiño máis de aceite de oliva. Unha cullerada máis e pintamos. Botamos así por riba. Ahora collo a brocha e sigo lle dando ca brocha. Vale, cunha brocha, esperade. Aquí a teño. E aquí, a ver, espera que veño para aquí. Quieto, quieto e para acá. Eso é. Aí vai unha. Penso que vai quedar mellor que a brochiña. Aí vai. Ben, non sabedes o rico que está isto, Tedes que probalo, o día que probedes xa me diredes, Tomade cousa, tomade nota destas historias así. Sabedes por qué? Porque despois é moi polivalente, vale para moitas receitas, Para moitas. A cociña non é tan complicada. É simplemente poder, pois xogar cunhas receitas, con outras, poder combinalas, saber que a combinación está boa. E despois, para sorprendernos de verdad, para iso temos un peto. Eu teño na casa un petiño, onde todos os días voto, bueno, pois un día voto uns céntimos, outro día, pois hoxe vou votar 3 euros ou 5 euros. Outro día, pois cando poidas. Entón, con eso vas aforrando e despois facemos unha visita aos mellores restaurantes que temos en Galicia. É o xeito de descubrir novas sensacións, de motivarte con respecto á cociña, non? De sacar, sales dali eu cantidad de veces, temos auténticos maestros. E que non quero nombrar en ningún, porque seguramente vai me quedar algún detrás. Eso fastidiaríame moito, non me gustaría nada que me quedara ningún detrás. Pero sí que estemos nas 4 provincias, plagado de auténticos xenios da cociña. E cada vez máis. E visitalos, as súas casas, e aprender non, porque ao final o único que vas a degustar e a disfrutar, non? Pero sempre sacas cousiñas, ideas. Despois, estes mestres da cociña, non? Estes grandes restauradores e chefs que temos por Galicia, cantidad de veces, pois, fan o que lle chaman show cookings, que son, pois, eso, enseñar á xente como fan as cousas, novas técnicas de cociña e demais. Pois hai desde salóns grumets hasta
bueno, feiras, eventos. Ahora mismo é raro. É rara a feira que non conte con un show cooking. É rara. Bueno, non o deixamos aquí, Isto vai para aquí. Os que meños teñen, tamén vai. Aí. Aí. Isto vai despois dar unha potencia de sabor, va, brutal, está increíble. A esta falta que un pouco, e listo. Vale, fora. Veña. Imos para o forno. Teñen que ir colocadiña, senón non me vai ben. E vou relar un pouquiño máis de queixo. Un pouquiño, así por riba. Ben. Que pena que non teñeredes como teño eu o fuciño aquí en riba disto. Sabedes que desaparece, verdad? É que estes reladores son desas cousas que tamén hai que mercalas, hai que telas no queixón. Imos. Vale, aquí atentos, Non gratinamos, metemos o forno arriba e abaixo, que vai atorrando, e aquí interesa, igual que nas torradas, unha auténtica torrada do almorzo de pola mañán, non pode estar extremadamente crocante, ten que ter esa amiguiña, non? Aquí non, aquí interesa que torre ben, que quede ben crocante. Imos a por outro cunco. Este váleme, e aquí montámoslo a liño. A ver, vamos a despexar. Imos despexar. Fora. Fora. E os ovos, cando os coces? Ameixeiras, cando tiñas pensado cocer os ovos? Mañán. Son 5 minutos, pero ten que pasar os 5 minutos. Isto non ten, tampouco ten ningún misterio, Poñer auga, poñer o lume, darlle candela e botar os ovos. Poñemos o temporizador, en 5 minutos temos unhos oviños de paspallás cocidiños que vai nos dar alegría. Veña, todos para dentro, aí van. Veña, 5 minutiños aí. No momento que comeza a ferver, está o 9. Ben, retiramos isto. Un segundo, onde puxen? Aquí. Aquí vale, isto non o tiro nin de broma, vamos. Bueno, que nos faltaba tirar aquí, o xusto, O xusto. Veña. O aliño. Recomendo non facer como facemos cantidad de veces. Hombre, a veces as prisas colles o aceite, veña, va a poner riba o vinagre, a sal, bum. Vale, o xeito chulo, o xeito de facelo ben e que te todo e ben impregnadiño é coller un cunco. Collemos o cunco e a partir de aquí ainda cando montamos. Temos o aceite do túnido. Imos botarlle outra cullerada de aceite de oliva virxe extra. Este de aquí. Aí está. Un chisco solo de vinagre. Isto é vinagre de mazá. Ese é o vinagre ese vinagre reserva. Vinagre de mazá. Outro pouquiño. E un chisquiño de limón. Aquí van os 3 ácidos. De verdad que isto. E agora dentro, ahora emulsionamos un pouco de sal. Un pouquiño de pimenta. Emulsionamos e metemos a cebola aí dentro. Vale. Damos así as voltiñas, vedes? Vedes como cambia a textura. ¡Oh, que ben ule! ¡Qué rico! ¡Qué rico! Cambia a cor, volvese opaco, volvese desta tona. Bueno, pois agora
Con isto, se agora collemos a ensalada e collemos as más ou dúas culleres e remochemos, vai quedar todo completamente impregnado do mesmo xeito. É un aliño que paga a pena facer. Fora, xa teño dicho moitas veces, non, de facelo así. De feito, na casa, o que teño é un tarriño con un bote, é un botiño de cristal, a tapa é de plástico, e xa a teño solamente para isto. Meto todo iso aí dentro, despois bato así, e xa non teño que andar ca culler, ni manchando. É a que teño xa para iso. Cebola. Que vai a pasar agora con esta cebola? Vai a comezar a encurtir. Está comenzando a cocerse agora mesmo, a levar un ácido, coce, está cocendo. Pois, por exemplo, cos ceviches, que tamén se fai, a cocción está en frío, verdad? Vale, pois isto é o que imos logo a mesturar ca escarola. Moi ben. Escarola, cebola, os tomates que van pola metade, queredes enteiros? Enteiros, eu non. Vou deixar os preparadiños aquí, que vai pola metade. E o único que teño que facer agora é cascar os ovos e empratar. Por que non metemos o tomate aí? Solamente metemos a cebola nin a leituga. Sabedes o que pasa, non? Comeza a abrandar, comezas a cocer, non é agradable tomar unha... Bueno, de feito, nas casas non saliñas do último momento, xusto antes de meter a ensalada na mesa. Pois non queda toda aí. En cambio, a cebola vai dar un toque, por favor, facedeo. Eu uso a cebola vermella, bueno, pois, porque a tiña aí, pero se queredes en cebola branca, eso sí, o corte importante, non meter mazacotes de cebola. É importante que quede así, en xuliana, ben finiña. Bueno, compañeiros, compañeiras, é que non me queda nada. O único que me queda agora é empratar, esperar a que cozan os ovos, vou a polas torradas, aí ao forno e listo para comer. O chisco dun ollo en la esquina da mesa. Ta agora. Cocemos os ovos de codorniz e reservamos. Nun cunco mesturamos o allo, o pemento picante, o orego, sal, pementa, o aceite de oliva e o parmesano. Pintamos o pan e enfornámolo. Noutro cunco mesturamos aceite de oliva, o aceite do bonito, vinagre, o zume de limón e a pementa e poñemos a cebola vermella a encurtir neste aliño. Empratamos cos tomates cereixa, as torradas, os ovos, o aliño e listo para comer. Xa botei o aliño, mesturei ben, e agora a completar a ensalada. Cuns tomatiños, e non me digades se isto non enche. A ver, eu penso que isto para dúas personas que saben, non? Está ben. Unhos ovos de codorniz, vale. Os queredes enteiriños, enteiros. A min justamente así, poñelos así. Vedes? A meu fillo que non lles poñan diante, porque os ventila sin pasar pola tixola, do que lle saben. Moi ben, así cheja, non? Ben, que máis? O último de todo vai o crocante. Que é isto? Cuidado, na máis abrir a porta do forno, apareceron Aries por aí. A que gule iso? Isto é fantástico. Xa vos lo dixen, vos lo repito. Facedeo, por favor. Aquí, sequiño, porque xa temos aceite aí, xa temos demasiado aceite. Demasiado non, temos o xusto. Botarlle un pouquiño máis sería demasiado. E agora, así uns bastonciños para dúas persoas, eu penso que así vai perfecto. Bueno, que me decides? Unha ensalada completiña, non? Este non quede aí tampouco. Aí tampouco. Ben feitiña. Vale. Viva a escarola, viva a nosa horta, cada vez abundan máis. Antes había unha leituga, agora non. Agora collemos e miramos a horta de Galiza. Eu non sei vos, pero eu flipo. Amigos, amigas, temos aquí unha ensaladiña que non desmerece absolutamente nada. Unha aperta, un bico e ata outro día. Chao.